Benvidos ao resumo de novas sobre software libre e tecnoloxía. Meta continúa promovendo de maneira enganosa aos seus modelos Llama como código aberto, a pesar de que as súas licenzas seguen sen cumprir a definición de código aberto. A Open Source Initiative leva máis dun ano denunciando que Llama 2 xa incumplirá estes principios e agora confirma que Llama 3 segue o mesmo camiño con restriccións aínda máis severas. KDE Express segue ofrecendo contido de calidade para as persoas amantes do software libre e da comunidade KDE. No seu episodio 41, o podcast levanos a un especial sobre o Fediverso e a campaña Vámonos Juntas. Dende o seu nacemento, KDE Express foi un espazo para coñecer novas, eventos e proxectos relacionados con KDE e o software libre, consolidándose como un formato breve pero moi informativo. Neste novo episodio, David Marzal convida as persoas ointes a explorar o Fediverso, ofrecendo unha ligazón chea de información e recursos para coñecer máis sobre esta rede descentralizada. O 27 de marzo, en horario de 9:10 a 12:30, terá lugar o evento A Lei de Ciberresiliencia, consecuencias para as empresas galegas, no centro Gaiastech. Tamén será retransmitido por streaming. A Lei de Ciberresiliencia mellora as normas de ciberseguridade dos produtos que conteñen un componente digital, exixindo a fabricantes e minoristas que garantan a ciberseguridade durante todo o ciclo de vida dos seus produtos, de cara a protexer a particulares e empresas que os merquen e utilicen. Isto, por tanto, ten consecuencias para todas aquelas empresas e persoas desenvolvedoras de software e hardware. Aplicacións libres orientadas á empresa, PGP Tool, cifra e descifra ficheiros. Nesta entrega analizamos outra das ferramentas importantes para o traballo, o cifrado de arquivos. PGP Tool é unha aplicación libre de escritorio con interface gráfica baseada en Java, que facilita o cifrado e descifrado con PGP. PGP é un sistema de cifrado que se usa para garantir a seguridade e privacidade das comunicacións digitais. Permite cifrar e asinar correos electrónicos, ficheiros e outros tipos de datos para protexelos contra accesos non autorizados. PGP Tool será especialmente útil para quen almacena información sensible no seu ordenador e a sincroniza con Google Drive, Dropbox ou outros, e non quere que esta información quede sen cifrar.